Si hai algo que dá sentido ao que María Méndez e todo o seu equipo fixo e as áreas de BNG fixemos, si hai algo que dá sentido son as persoas de Vigo. Esa é, sin dúbida alguna, a nosa satisfacción, o noso labor. Si por algo nos levantamos todos os días e imos a Concello todos os días e nos reunimos e traballamos por crear novas iniciativas, por crear novos cauces que atendan as necesidades, se o facemos e quen dá sentido a ese traballo, sin dúbida alguna, son as persoas. Eu teño acompañado moitas veces a María a cursos de avellantamento activo, a cursos de prevención. E eu teño que dicilo así, e teño feito moitas outras visitas a infraestructuras, a inauguracións. Pero se hai algo que a min realmente me anima a seguir sendo político no sentido de vocación de servicio á cidadanía é ver o sonriso dunha muller de 75 anos cando nos dice: gracias a estos cursos saio da casa, me relaciono con outras mulleres, son capaz de desenvolverme o que sempre quixen facer. Direivos que tuve moita sorte, tuve moitísima sorte porque pude elexir a concellería que quería, a que me gustaba. Porque se algún día deixei a miña gran paixón, que é a medicina, por esa outra paixón que é a política, nunca sei delas cal pesa máis, foi porque realmente me din conta de que detrás do diagnóstico, detrás do tratamento e despois de darlle alta a unha persona dentro dun hospital, había outro mundo que estaba ali afora e ese era o mundo do social. E o que decíamos ao principio, o que queremos, o que nos importa é o benestar e a calidade de vida das persoas. E intentamos cumprir con elas e, de novo, moitísimas gracias. Sobre todo, moitas grazas ao equipo que traballou cóbado con cóbado comigo na Concellería. Gracias, Jesús. Gracias, Paz. Gracias, Fran. E a todas e a todos vos que estivechedes aí, non? As traballadoras sociais que ahora mismo non están. A veces o pasamos mal, a veces foi difícil, pero, bueno, aí estamos, non? Aguantamos estes 4 anos. Digo que o pasamos mal porque a veces, non creades, non é unha concellería fácil, como ben dicía en principio, nada fácil. E a veces te dan frustracións, unha delas, a que compartimos casi todos, verdad? O albergue. Ben, a mí me gustaría rematar cunha frase de Carlomagno, non? Que decía que a esperanza é os soños dos que están despertos. A esperanza é o soño dos que están despertos. Vamos a seguir soñando. Para eso contamos con todas e todos vos.